Olaya, estamos en antena, Olaya. Estamos en antena, Olaya. Só de fai 3 segundos. É que, de verdade, un día temos que deixar abertas as cámaras durante a publicidade, porque... Avisando, avisa por si acaso. Iso máis que avisar é abusar. Manolo, o prometido é de verdade. Sí, gracias. Gracias, sobre todo por aquí, parece que eu viñen aquí, eu cando viñen esta tertulia, recordas que te dixen que eu aquí non viña a defender outros argumentos máis que as miñas creencias. E por iso vou centrarme en 3 ou 4 puntos. Primeiro, o ninguneo de Pedro Sánchez. Un amigo meu, como a amiga da mai de Olaya, ten tamén a súa frase e este dice sempre: o inimigo non é parvo. Bueno, pois aquí a min dá a impresión que por parte do PP houbo un ninguneo, dito en outras palabras, un desprecio de Pedro Sánchez. A proba de todo isto é a prontitude con que se levou a cabo o debate da moción de censura. Non sei se para non dar tempo a que houbera contactos ou para outras razóns, ou porque dixo, bueno, isto está feito, veña, rapidiño para ventilalo, porque nós temos o consenso do PNV e, como dicíamos Manolo Lleo antes, durante a publicidade, pois o consenso era para os presupostos, pero non era para quen iba a executar os presupostos. Esta é a situación. O segundo punto que quero referirme á oportunidade. Eu, cando vin 2 ou 3 dos nomeamentos, concretamente o de Borrell, por unha cousa importante que apuntou moi ben Manolo, porque Borrell é, entre outras cousas, un gran comunicador e, ademais, ten público derivado tamén da súa condición de haber sido diputado e presidente do Parlamento Europeo. E os que nos sentimos constitucionalistas, ao mellor botamos en falta que o goberno do Partido Popular non foi capaz de ganarlle o relato aos independentistas cataláns. E isto é un fallo importante. Eu non estou apuntando se aquel ministro de Exteriores ou este outro, pero eu estou convencido que Borrell, que ademais ganou moitísimos enteiros co seu posicionamento, enteiros según ante quen, evidentemente, pero ante a maioría deste país que somos españoles e gallegos, ou cataláns e gallegos, que nos sentimos españois, que a súa posición decidida frente ao independentismo. Ese é un punto importante. Polo tanto, a min me parece, eu o desexo, pero de corazón, que acerten, mesmo que acerten, querido Manolo Soto, no eido das pensións para que as vencellen o IPC e non nos vayan deteriorando o poder adquisitivo aos pensionistas. Por como non llevas? Eu sí que lle deseo o éxito ao goberno. O que pasa é que moito me temo que no xogo político, como consecuencia do escasísimo peso que ten no Parlamento, 84, 85 diputados, vai no ter francamente difícil. E non vale decir, bueno, pois que acuda ao decreto lei, porque logo o decreto lei hai que convalidalo. E se non ten a convalidación dentro do mes seguinte, o decreto lei queda decaído. Un tema importante a propósito do Acuarios, non? Dixestes algún de vos, non sei quen, era outro dos temas que tiñamos que meter nesa mesa, pero fenomenal, xa introducimos. Que Europa aplaudía. E eu pensaba para min, cando vos escoitaba, digo, que triste que Europa aplauda. Cando digo que triste que Europa aplauda, enténdaseme ben, porque Europa, desgraciadamente, que naceu como Comunidade Económica do Carbón e do Aceiro, como Comunidade Económica Europea, e aínda que houve moitos eslogans, entre outros, no 2002, cando presidiu España o Consejo Europeo, houve o eslogan aquel de máis Europa, pero a veces a máis Europa foi por o ámbito da libre circulación e non foi suficientemente e máis tamén por a ampliación territorial, pero non por a ampliación de contidos, e dentro dos contidos, os contidos sociais. E frente ao fenómeno das migracións que veñen de África, como consecuencia da guerra de Siria ou como consecuencia do derrumbamento do réximen político, da situación política en Libia, pois vamos a encontrarnos, non quero ser profeta, pero é previsible que nos vayamos a encontrar con moitos casos parecidos ao do Acuarios, e con unha falta de sensibilidade, e tamén
falta de rigor político, porque as normas internacionais dicen que ten que ser o país máis próximo o da acollida. Non ten sentido que haxa que facer, cantos son, 1.500 kilómetros desde onde estaba o Aquarius frente á situación de proximidade e logo frente á inactividade política, porque hai que actuar aquí, pero tamén hai que actuar nos países de orixen. E logo, admitídeme, pido cariñosamente que cando eu dixen que as mulleres que sean cargos, ministras, directoras xerais, delegadas do goberno, digo, que non mo vendan por ser muller, senón por ser unha persoa preparada. Pero cando sea un home tamén. En todo caso, María José, algunhas das que te referiche non son precisamente por as que eu apostaría por aquelas e por algunhas outras. En isto das políticas xa sabemos que logo os compromisos, as cuotas, non sei, a partitocracia, etcétera, a veces fai que algúns cargos pois ao mellor houberan estado mellor levados a cabo, mellor desenvolvidos por outras persoas. María José, sei que queres falar, pero primeiro vai o Laia. Sí. A ver, vou empezar por isto último. Eu espero tamén que esa cuota de xénero masculino que hai no goberno de Pedro Sánchez tamén sean de homes que non estean por cubrir a cuota, senón porque están preparados. Tamén espero eso, que estén preparados. Non hai que firmar que eu estou de acordo contigo. Dito eso... Pero si hai que expresarlos, expresa. Dito eso... Bueno, pero logo nos atopamos cun ministro de Cultura e Deporte que publicaba Bueno, eu espero que sexa el mesmo o que diga Deus, porque realmente unha persona coa frivolidade desta persoa nunca se debeu nomear ministro. Eu creo que o error máximo. O error máximo de Pedro es Masín. O máximo error. Pero sabían quen era, home, sabían quen era. Fulminantemente. Que o dimitan, como digo en Sudamérica, non? Ou que dimitan, pero fulminantemente, en función do que leva dito o Partido Socialista, entre outras cousas, na moción de censura. Mira, eu quería apuntar algo en relación ao asunto político deste goberno e o que se vai, e logo xa me incorporaría ao tema do Aquarius, como decides. Primeiro, antes Manolo decía que o goberno non soubera vencer o relato catalán, non? Bueno, dos catalanistas, dos independentistas cataláns. Eu digo que o problema non foi que non o supera vencer, o problema foi que non o supo entender, que non o quiso entender e que non quiso enmarcar o relato catalán dentro dos ámbitos da política, do debate político e buscarlle acomodo político no debate e, polo tanto, procurar solucións. Se non o había, non o sei se podría velas ou non, pero polo menos o que non se debeu rechazar en ningún momento a posibilidade de encuadrar o problema na política e darlle solución política e non como se lle deu, que foi a vía judicial e que agora está na situación en que está, incluso entredito dentro do sistema judicial, incluso da Unión Europea. Dito isto, o do PNV tamén é un error por parte do Partido Popular pensar que o PNV, porque lle deron apoio aos presupostos, lle iba a dar máis apoio. O PNV é dos máis serios en esas cuestións. Se apoia unha cousa, é esa cousa. Non hai máis que esa cousa que se apoia. E sempre fai as cousas de acordo ao seu obxectivo, e ademais nunca negaron cal era o seu obxectivo, que era buscar os maiores beneficios para Euskadi. Eso o decía Ítor Esteban os días anteriores ao asinamento do acordo presupuestario e o seguiu dicindo cando se apoiou a moción de censura. Por lo tanto, o mellor a prepotencia que tiña Rajoy ou o Partido Popular facía entender cousas que non eran entendibles. E o tema dos refuxiados. Bueno, o tema dos refugiados necesitaríamos horas e horas para falar deso e da responsabilidade que temos todos nesa situación dramática que existe, que creo que non somos ni siquiera mínimamente conscientes. Hai 2 anos, creo que foi no 2015, cando o avalancha de refugiados cara a Europa e todo o drama que eso significou e, bueno, que algo nos enteramos, deixouse de poñer nos medios de comunicación e xa nos fomos relaxando, non porque o problema non exista, sino porque deixou de ser de interese
para os medios de comunicación, porque Sí, o problema certo sigue que cando unha existindo, non? noticia é redundante, Efectivamente. Remata o Entonces, interese. o problema da responsabilidade que temos para buscar salidas a esas persoas que están nesas situacións dramáticas, pois sí, temos moita responsabilidade, porque o Occidente, como que iramos chamarlle a Europa, a Estados Unidos, é dicir, que formamos todos parte dese conglomerado, ten moita responsabilidade na inestabilidade política e bélica que existe en África e que existe en estados como Siria, como Libia ou como Irak. Congo, Bueno, pero xa o Congo, pero xa vamos ao máis cercano, que nestes momentos é parte do aluvión de refugiados que está chegándose a Europa. É dicir, Siria, Libia e as zonas do entorno, Irak, etc. É dicir, un drama que está vivindo esa xente na que a Unión Europea e os Estados Unidos teñen unha responsabilidade moi grande. Entonces, cando dicen desde voces do Partido Popular ou dese partido que hai por aí vos de extrema dereita de que hai que actuar en orixen de onde son esas persoas, eu digo que sí, que hai que actuar en orixe e que hai que traballar para que haxa unha estabilidade de vida nesas persoas onde esa vida non este ameazada de morte como está por bombardeos, por represión, por todo o que significa unha guerra, e tamén porque se lles permita desenvolverse económicamente para que podan traballar aí. Como non se está a facer iso, que se está a facer o contrario, esas persoas emigran na búsqueda de vida. Fixadevos, bueno, non digo fixadevos, isto é un pouco de vehemencia para a miña parte, porque sei que sodes conscientes, cando unha xente, unhas persoas, deciden subirse a un cayuco que sabe que o millor a uns cuantos metros do mar vai a fundir, en que situación de desesperación están? En que situación de desesperación están? A mí me parece moi loable esa cantidad de xente que está no Mediterráneo recollendo a estos e salvándos dunha morte segura, porque non esquezamos que o ano pasado creo que foron 3.000 personas que morreron, que se teña cuantificado. Non se saben as que non se puderon contar, non? Pero 3.000 personas mortas no Mediterráneo nun ano é moita xente. Bastante. Entón, a mí me parece razonable o que fixo este goberno. Outra cousa é que haxa que facer outras políticas diferentes ao a esa. Como dicía, pedagogía en Europa, porque o que non pode ser é que agora Europa aplauda este paso. Sí, claro, pero Italia sigue igual que estaba, non lle pasa nada, non é toca de atención, bueno, que aquí hai que ver tamén as responsabilidades de cada ser. Hai unha certa hipocresía nesa declaración, desde o meu punto de vista. Cando se constitúe Europa, se constitúe pola decisión de Alemania e de Francia de decir non nos vamos a meter en máis fregados despois de dúas guerras mundiais, vamos a facer un acordo económico que nos dé estabilidade, que nos permita progresar, e a partir de aí se foron sumando, verdad? Outros estados de Europa. Cando en plena crise económica se forma o equipo Alemania, Francia, Sarkozy, Merkel para pilotar Europa, a Unión Europea perde absolutamente a súa esencia, perde a credibilidade que tiña na poboación e perde a súa propia lógica de funcionamento. De repente as grandes decisións, como que se fai con Grecia, pois se toman no Banco Central Europeo, no Fondo Monetario Internacional e cando se reúnen Merkel e Sarkozy ou Merkel e quen fose. Co cal, a crise económica trae consigo unha crise da Unión Europea tanto institucional como de valores. E a partir de aí todo se volve a reinventar sin pasar polos procedementos oficiais correctos, sin facer un referéndum para ver se nos gusta este modelo de funcionamento, como están funcionando as reunións dos altos mandatarios, que pasa cos países recentemente incorporados e a que se teñen verdadeiramente que comprometer, quen vixía, quen pode sancionar. Aquí houbo, respecto de políticas españolas, como no caso da lei hipotecaria, múltiples recomendacións europeas para que mudemos, porque é unha lei de principios do século pasado absolutamente injusta. Esas cousas pasan e non pasa nada, por decir algo. Hai sentencias do Tribunal de Estrasburgo que todo o mundo se pasa por diante dos ollos e non pasa nada. Perdeu a autoridade a Unión Europea. Hai que reconstruir, pero só se pode reconstruir en base a un comportamento ético
que se corresponda cos valores fundacionais e que se contraste novamente, que de cando en vez se pide opinión ao povo. É dicir, os referéndums están para iso, a Unión Europea está nun momento de transformación. Cando se creou o Frontex, a Policía de Fronteira, se estaba facendo unha barreira para impedir precisamente que esa Europa máis desenvolvida, que atraía a xente que é non somente refuxiada política ou de fame, sino climática, que cada vez vai haber máis. É dicir, cada vez vai haber máis movimentos de persoas que buscan vivir porque van buscando auga, simplemente. Se crea un cordón de seguridade como se poidesen poñer portas ás fronteiras, porque aquí non se pode facer un muro como de México, que senón, o mellor se quería. E se vos fixades, é a Franxa Mediterránea, os PICs que lle chamaron, que lle chamaban a la riba, a Portugal, España, Italia e Grecia, os que pagan máis caro a crise, como dicíndolle os que veñen de abaixo, non estamos tan ben. Non vos compensa entrar aí, que ao final, mira, estes tamén non hai traballo, son pobres, eso non vai a ningures. Pensas que iso é premeditado? Eu sí, eu neste tipo de cousas non creo nas casualidades, non demasiado nas casualidades, sobre de todo cando o paso do tempo vai confirmando que hai cousas que, como te decía antes, que antes non se podían facer e de repente sí se poden facer cando convén, porque hai que mudar algo. Eu creo que de todo isto, que espero que o que fixo España, pois, non só se diga que sí coa cabeza, sino que cambie a política europea e faga o que ten que facer por lei, que é cumprir os acordos internacionais da ONU en materia de refugiados, por exemplo, e en materia de tantas outras cousas, pero me dá a impresión de que ninguén se toma en serio Europa, de verdade. Non digo que non nos tomemos en serio que existe Europa, pero que renaza. Que sexa unha Unión Europea sincera, que se corresponda co que esperábamos que fose. Agora é un instrumento dos mercados, basicamente. Manuel, para rematar, porque quero que falemos de outro tema, porque hoxe se cumpren tamén 3 anos do goberno municipal nesta legislatura e creo que o toquemos, aínda que sexa, nos 5 minutos que nos deben de quedar. A ver, para rematar este tema concretamente, para rematar este tema, eu podo rematarlo bastante fácil, porque me vou a unir ao que acaba de decir Olaya e María Xosé, o que din a mí me parece impecable, e polo tanto non teño moito máis que dir, máis unha cousa así, que é diferente. Eu fólgome de que o señor Núñez Feijóo, de que a señora Ana Pastor e o señor Alfonso Rueda tiñan dito públicamente que está ben feita a política de acoller os refugiados, porque empezou primeiro o PP dicindo o señor Albiol, a primeira voz do señor Albiol, a segunda do señor Maillo, Fernández Maillo, parece que se chama, dicindo que tal, que esta es cosa europea e que hai que los cuartos, non decían así, pero hai los cuartos que nos va a costar esta broma e tal. Eu fólgome de ter, neste caso, coincidir con que 3 galegos teñan tomado unha posición radicalmente diferente a que parecía que tomaba a dirección do partido. Verdad, se me pode decir que o partido está nun impasse, non sei que, pois tamén me folgarei do que o presido o señor Feijóo, porque se este señor Feijóo vai a ter este tipo de criterios en contra dos do señor Maillo, bendito sea Dios. E non me importa dicilo alto e claro. Dito isto, Sol, me quedo en canto a estos temas, decir, aparte do que dixen que é sustancial, que me uno aos pronunciamentos políticos de Olaya e de María Xosé, en que nestes temas debería de haber un gran consenso nacional. Non debería ser un tema de guerra política, sino un tema de humanidade primeiro e logo pensamentos económicos despois, que tampouco se poden abandonar. Eu estou de acordo en que hai que negociar con a Unión Europea, que tal, que non está de acordo nisso, pero primeiro é o primeiro. Ou deixas que se morran os 600 do barco e logo negocio con a Unión Europea, porque quero negociar con a Unión Europea e moito a chantaxe de que morran, ou salvo esas persoas e negocio con a Unión Europea. A mí parece que se fixo moi ben feito polo parte do goberno do señor Sánchez, o que se fixo. Bueno, pues como decía, Manolo, xa está zanjado este tema. Está suficientemente zanjado, pero quero abundar no que decía Manolo Soto, porque eu cando escoitei o señor Martínez Maillo, decir eso, me quedei asombrado. Quixen facer unha boa interpretación no sentido de que este home equivocouse no seu planteamiento, porque despois, cando fixe algunha aclaración máis, viña a decir que este era un tema que tiña que ter solución europea. Pero cando hai esta gravedade e esta inminencia do risco da vida de 629 personas, non podemos poñernos a discutir si chove ou vai a facer sol, si son galgos ou podencos. E penso, ademais, que en todo caso que a gran maioría do sentido da xente do Partido Popular xustamente era o de facer a acollida.
Pois, como vos dicía... E non nos vas deixar falar das reformas da Constitución, noutro tema. Bueno, pero que ese tema dá para un volumen aparte, dá para un volumen anexo 4. Dicía que hoxe se cumpren tres anos xa dende as anteriores eleccións municipais, bueno, máis ben dende que de novo Abel Caballero pois tomou posesión como alcalde da cidade de Vigo. Foron 3 anos moi complicados, anos complexos, sobre todo marcado, eu penso, por 3 fitos concretos. Un que foi a anulación do plan xeral, penso que todos coincidiredes con nós, que marcou de maneira definitiva esta legislatura, e 2 feitos que non teñen nada que ver coa actividade política, ou si tal vez. Os incendios do pasado mes de outubro e a sequía tamén que tivemos precisamente nese preciso momento, e despois ese debate, ou de decir que un debate feo, sobre todo un debate producido nos medios de comunicación entre a Xunta de Galicia e o goberno municipal sobre se a auga de Vigo era un auga de calidade ou non, se era un auga potable ou non, etcétera, etcétera. Sei que hoxe se falou nas valoracións que fixeron tanto o alcalde como a oposición de moitísimos outros temas, o tempo apremia. Eu quero saber tamén cal é a lectura que facedes vos e a impresión que tedes destes 3 anos e tamén dese ano que nos queda por diante antes das próximas eleccións municipais en 2019, como sabedes. Titulares. Breviño, por favor, porque nos quedan 5 minutos. Eu creo que é a primeira vez que Vigo tiña Diputación ao lado. A Diputación de Pontevedra, por primeira vez na historia da democracia, remaba a prol tamén da cidade de Vigo, non digo só da cidade de Vigo, pero da cidade de Vigo, e espero que, bueno, xa se verá nas eleccións próximas que significará isto no resultado electoral. Digo por marcar algúns aspectos a maiores dos que ti marcaches, que creo que están perfectamente citados. E logo está o desencontro institucional do goberno municipal con 2 institucións importantes da cidade, como é a Universidade ou o Real Cruz Celta, que eu creo que iso hai que corrixilo, porque é normal que haxa un desencontro, é normal, ainda que podería ser de outra maneira, entre político, entre gobernos, como pode ser o da Xunta e o Concello de Vigo. Eso vai ser moi difícil que vayan da man, para que nos vamos a engañar, pero coas institucións que tamén son, ainda que non son democráticas, porque teñen outro ámbito, pero si son moi representativas da cidade, sería moi de desexar que neste ano que remata, e desde logo no período que empece despois, fosen máis veces xuntas que por separado. Sí, hai que deixar claro que o Celta non é unha empresa calqueira, é unha empresa que representa a un bo número de vigueses que se senten vigueses e, dende logo, celtistas, claro, como non pode ser de outra maneira. Si se pode ir da man, por que ir de espaldas? Exactamente. Manuel. Eu vou a resumir moito, xa que hai tan pouco tempo ademais, para decir primeiro, como sempre me gusta decir o positivo, a mí pareceme que a xestión municipal do alcalde e do seu equipo de goberno é boa, me parece unha boa xestión municipal. E hai unha cousa que rotundamente non me gusta, empezo a decir a María Xosé, e eu digo a máis en xenérico. Dicir, non hai que... A Vigo non lle convén estar en guerra permanente con todo o mundo, nin con todas as institucións. A Vigo convenlle diálogo, o mellor porque son persona de diálogo e creo neso, pero eu creo que hai que dialogar, que hai que falar e que hai que pactar con calquera goberno, de calquera signo político. Ao principio, María Xosé e eu poderíamos ter aquí miradas cómplices, porque incluso costaba embridar algún dos nosos compañeiros para que se comportara, entre comillas, cívicamente co señor Fraga cando foi elexido. Verdad, María Xosé? Parte da historia que está aí. E, felizmente, eu tuve unha boa relación co señor Fraga, estando nas antípodas políticas do que pensaba o señor Fraga en paz descanse e o que eu pensaba. Nas antípodas políticas, non é que me parecera pouco, moito, porque eu podo discrepar do señor Núñez Feijóo, do señor Rajoy e tal, pero non me sinto nas antípodas políticas. O señor Fraga sentíame nas antípodas políticas en moitos sentidos. Dito isto, sempre tuve unha boa relación con él antes e despois de ser alcalde, porque quixen mimar esa relación. A mí me parece que iso é un traballo que é humanamente mellor e políticamente máis eficaz. Iso sabía facer moi ben Paco Vázquez tamén. Políticamente máis eficaz. Creo que iso lle rende mellores servicios á cidade que estar enfrentado con todas as institucións. E me parece que aí teñen elemento de corrección. Abel é un tipo inteligente. Eu espero que teña aí elementos de corrección dentro da súa xestión, porque, naturalmente, en calquera obra humana e en calquera xestión non todo é bo e todo é malo. Me parece, dixen que o principal que a súa xestión municipal é boa, na miña opinión é francamente boa, pero hai esa eiva que deberán de corregir. Olaya.
Bueno, eu diría que nestes últimos 3 anos, ou dicir, os 3 anos que fai hoxe, o Seto tuvo varios huevos, puxo varios huevos o Seto. E quero decir con isto que resumo nesta frase o negativo para min deste goberno municipal e de maneira especial do alcalde, que é o populismo co que está a gobernar. Me parece excesivo que efectivamente unha das grandes obras do alcalde de Vigo e que tanto se van a gloria del sea un dinoseto que está posto aí na Porta do Sol. Xunto co dinoseto, unha das cousas que máis se van a gloriou foi da gran tirada de fuegos artificiales que se fixeron por as festas de Navidad, Reyes, a inauguración das festas do Nadal. Eu podo coincidir que hai unha xestión municipal do día a día que limpieza, saneamento, xardíns, etcétera, que, sobre todo no que é o centro de Vigo, barrios como Travesas e tal, pois está bonito, está vistoso e non podemos decir outra cousa. Non é así con todas as parroquias, non está así en todas as parroquias. Esa limpeza non está así en todas as parroquias, porque parece como que esas zonas non están á vista e entonces non necesitamos traballalas tanto. Pero ademais, fora deso, nos grandes problemas, o único que hubo foi eso, o populismo. Eu decía aquí, cando foi o problema da auga, foi un tira e afloxa entre Xunta e goberno municipal ou entre Feijóo e Caballero, que non conducía a nada e que ademais aproveitaba un problema que algúns podedes pensar que é estrutural, pero que era coyuntural no sentido de que era un problema de que faltaba agua durante un tempo. Ahora temos agua de sobra, temos agua de sobra. Temos agua de sobra. E no tema que tú comentabas dos incendios, que tamén foi outro grave problema que tivemos na cidade, pois non se pode decir que fora unha grande xestión, pero de ninguén, de ningunha das administracións. Quizáis porque o problema se desbordou e foi dunha maneira tremenda, pero bueno, desto poderían falar os veciños de Matamá, os veciños de Valadares. Porque non é o mismo que 4 cositas que pasaron aí no Castro ou a beira do Castro e na avenida de Samil. Pero bueno, desto pode falar moitos veciños de Valadares que tuveron que estar ali tratando de que aquelo non fora máis grave do que foi, e os de Matamá. E é verdad que foi moito en pouco tempo, porque non solamente foi en Vigo, foi en todo o sur de Pontevedra, non? Pero tampouco aí, que non se van a gloria moito porque non estuvo, eu creo que a altura das circunstancias tampouco, porque quizás ao millor non se pensa que esas cousas poden pasar e ao millor non estaríamos ninguén, tamén o digo. A cidade de Vigo e a ciudadanía, eu creo que Vigo en xeral saliu moi ben desta situación. Populismo e prepotencia. Eu creo que sobra prepotencia, que eso alonxe a unha administración tamén da ciudadanía. Pode ser. Manuel, Manolo. Vamos a ver, eu, se fora mecánico, distinguiría dous aspectos, non? Ese aspecto da bonitura, que eu chamaría chapa e pintura, e me dá a impresión de que aí, efectivamente, teñen feito boa gestión. Pero na mecánica, que é a que move o motor, o mellor a gestión non é tan boa. Aquí falouse da anulación do plan xeral, seguimos sin plan xeral 3 anos despois, falouse dos incendios, falouse da sequía, e podemos falar de outra serie de temas vencellados a infraestructuras que aí siguen pendentes algúns deles, seguramente moitos entendemos que non van a arreglarse nunca, que sempre estaremos así. Bueno, aí na conducta, a min pareceme que hai dous aspectos negativos. Eu digo desde o respeto que eu lle profesarei sempre a todo o mundo, pero a un alcalde como a un exalcalde. É unha aptitude de enfrentamento coa Xunta, enfrentamento con Feijóo, enfrentamento con Rajoy, enfrentamento con non sei cantos ministros. A min eso me parece que non é o millor método para que esta cidade vaya para diante. Igual que na cuestión dos desencontros. É outro tipo de enfrentamentos que distingo, que todos os nosos ouvintes evidentes perciben perfectamente. Ese desencontro coa universidade ou desencontro co Celta. Pero, ollo, todo isto poida que sea electoralmente
electoralmente moi rentable porque estamos xugando ao localismo, entonces é moi bon que nos enfrentemos, e se nos enfrentamos a Florentino é estupendo, e se nos enfrentamos ao presidente do Celta tamén, porque a Florentino si é, porque do Zidane non lle hai que perdonar. E agora o do seleccionador tamén. Para rematar. Todo isto é imaxen. Eu creo que se está facendo unha política de localismo, de moito populismo, de moita demagoxia, pero os temas importantes da cidade siguen sin resolver. Teño a esperanza, quero pensar nesa oportunidade, remato por onde empezamos, do goberno de Pedro Sánchez, que será un goberno amigo, e ainda que deixaime decir que eu teño experiencias de ser alcalde da cidade con goberno amigo, e tampouco. Bueno, pero a Cidade da Xustiza está en marcha, temos o centro da UNED, as Illas Cíes van ser declaradas Patrimonio da Humanidade, hai algúns proxectos interesantes, non estivo pechada a cidade durante 4 anos, eu creo Esperemos que se consigan materializar e parece que algo sí. se fixo. Bueno, eso sí, temos que marchar. Olaya, moitísimas grazas. Claro. Manuel, Manolo, moitísimas grazas. Manuel, nos alegramos moitísimos de que esteas de volta nesta mesa. De verdade. Alegría compartida. Feliz verán a todos. Vémonos en septiembre. Nos vemos en septiembre, como rapaces que estudiaron. Pero tenemos que negociar un novo contrato, non? Sí, bueno, eso o convenio colectivo o negociamos con a caipiriña, o convenio colectivo, vos parece? Veña, unha aperta, e a vostedes tamén, pois, moitísimas grazas por acompañarnos unha semana máis. Vostedes non se me vayan, porque en 7 días estamos de volta en Vigo a Debate. Un saúdo moi forte e unha aperta moi forte. Sexan felices.